Did you miss your deadline to renew your Medicaid coverage? You can still send your completed annual review form to Healthy Connections Medicaid. You may be assigned to another health plan, but you can ask to come back to First Choice within 60 days of renewed Medicaid eligibility. It's your family. It's your choice. First Choice is the right choice. Renew and choose us. Visit selecthealthofsc.com/renew to learn more. Rama desde Coruña. Eloi desde Coruña. E non é desde Barcelona, isto é Nada Original, un programa no que xa quedábamos para falar cada un desde a súa casa por Skype antes de que fose imperativo legal, e empezamos. Como vos digo, non teño moito tempo porque teño cita para que me vayan facer o test. Tes que ir agora. Sí, por eso, cando vos dixen de 16 a 17:45... Por eso era tan preciso. Por eso era tan preciso. Realmente non é preciso porque teño a cita a 6:20, pero entre que collo as cousas, vou polo coche, chego o test, pois non me ven mal. Espera, igual había que contextualizar isto. Hai que contestar, é verdad, porque isto pode ser... Porque isto se escoita alguén en Marte dentro de 100 anos... Igual non sí, entón vamos un pouco a contextualizar en que punto estamos das nosas vidas. Estamos grabando a domingo 22 de marzo de 2020. Eso é. O día despois da primeira prórroga do estado de alerta pola pandemia de coronavirus en España. Eso é. Parece vos demasiado pesimista este contexto ou estades comigo en que vai ser o primeiro de moitas prórrogas? De como mínimo 2 ou 3. Bueno, é a primeira prórroga. É a primeira prórroga. Bien. Bueno, entonces, contextualización. Non che notei o pesimismo. Nah, todos asumimos que non vai ser a única prórroga. Eu botolle 18 meses, así que... Estamos empezando... Vamos a poñer contextualización antes de facer apuestas. Sigamos contextualizando. O coronavirus. No, bueno, entonces o conto é que eso, levo máis ou menos 5 días con síntomas, con fiebre, básicamente, e todo indica que teño coronavirus. Todo indica como que me pasou a miña parella, que é personal sanitario, que leva uns poucos días máis con síntomas, non? E a min hoxe deronme cita para facer o test este que che fan directamente desde o coche. Chamaronme o viernes e dixeronme que teño que ir a tal hora e listo, que vai con mascarilla e nada máis. E iso foi o conto. Parece ser que un pouco polo que teño oído, que non é moito, é un empuxón que lle están dando para facer test á población general. Polo que teño visto hasta ahora, a personal sanitario parece sí que lle estaban dando prioridade para facer os test para que poidan salir a traballar, basicamente. E non ter a xente en cuarentena sin a confirmación de que Sin confirmación de que é necesario teros en cuarentena, vai? Sí, exacto. Entonces ese é un pouco o asunto. E nada, aquí na Coruña montaron un puesto, ao parecer, no aparcamento dun Burger King, que está ali entre os hospitales, e ali me mandaron ir. Non sei como será a conto, pero bueno, dixeron que era moi rápido. A todo isto que, bueno, comentábalo antes, pero bueno, eu se me podo permitir estar aquí grabando, creo que se asume que estou bastante ben. Sí, de momento no que levamos de grabación non tosiche en ningún momento. Non sei que fiebre estás sentindo, pero bueno, sonas perfectamente normal. Solo cheguei o primeiro día a 38 e despois foi bastante baixiña, pero constante. Todas as veces tuve entre 32 e 37,2 e 37,4. A 6 ou 7 veces que mirei a fiebre onte e saliu ese rango. Así que... Eu creo que teño esa fiebre máis ou menos agora. Eu creo que se me miro non dou con tanta precisión sempre a mesma temperatura e non teño ningún tipo de fiebre. Foi sorprendente, de verdade, eu onte quedei sorprendido. Xa mirei no máis do normal por decir, isto non é normal, está mal o termómetro. Vamos a ver se lle pillo algún defecto. Pois non sei, o da fiebre comentábacho porque eu estou mirando bastante porque seguimos indo a traballar á oficina, entón miro antes de salir da casa sempre. Este viernes pola tarde iba a ir á oficina e tiña 37,8. E dixen, voume quedar. A verdade que me doi un pouco a cabeza e tal, pero despois o sábado e o domingo estuve ben, sempre estou nos 36 altos, 37 baixos, o sea, eu non creo que... E tes algún contacto posible, algunha hipótesis de... No,
A cadena de transmisión tería que ser algo aleatorio, algún contacto aleatorio no supermercado, e se non hai outro contacto posible. Xa. Se chamase, que non chamei, pero se chamase o teléfono e lle explicase o conto, dir, oye, vendo que non tes contacto posible, pois as pruebas vámolas a forrar pa xente que sí que a necesite. Seguramente. A Eu non é que a chamada- necesite, pero basicamente teño moi clara a cadena de transmisión, como quen di. Sí, parece bastante razonable. Sí, A chamada tú entonces telo na casa, en que vale. consiste? Que información che dan e demais? Porque eu, Nada. non, para ir aos supermercados e demais historias, eu non sabería como facer, por exemplo. Eu non sei se na chamada esa che dicen, oye, mantente en cuarentena, che dan algo de información ou isto é cada un que faiga como vexe. Póñenche unha grabación realmente. E bueno, nosotros a mínima que preguntas un pouco, non en general a xente non, eu creo, ou polo menos o que me tocou a min, bueno, polos cous que falei eu, tanto cando pola miña parella como por min, pois son xente que está facendo moi ben o seu traballo, pero non teñen pinta de ter moitos máis detalles do asunto. Por exemplo, dixe, mira, estou empezando a ter síntomas, vivo con unha persona que ten os síntomas. Hasta ahora estuvemos aislados en habitacións separadas, esas cousas. Ahora que eu tamén teño síntomas, pregunteille, ten sentido que sigamos separados? E dixeronme, pois non sei. Bueno, oye, a verdade é que... Claro, é perfectamente aceptable que non Hoxe en saiban. día nadie sabe nada, daí o problema. Sorprendeume cando dixeches antes que che pedían que foras ao test con mascarilla pois, porque non é tan fácil conseguir unha mascarilla. Sí, efectivamente. Eso tamén me... Pero o outro día o test a miña parella viñeron a facer a casa e trouxeronlle un par de mascarillas. Vale, pero Supónse que igual en parte a min estaban facendo o test porque xa saben que vivo cunha positiva. Sí, pero claro. O sea, no meu caso non hai problema, xa digo, porque non lle traxeron unha sola para ela, traxeron un par, entendo que tamén para quen vive na casa. Non sei. É que, para estar como estou, teño bastante clara a información, repíteme constantemente, de lávate as maus, non sallas da casa nada máis que para uns supostos moi concretos e tal, esta información está me dando constantemente. Pero no momento no que estás contagiado, veríame un pouco perdido, de decir, bueno, e agora exactamente que é o que teño que facer? Canto podo salir? Como me teño que proteger para salir? Porque a compra vou seguir tendo que facer eu, por exemplo. E non facedes online? No, ahora mismo, tal como estamos indo unha vez á semana, estamos indo presencialmente. Pero supoño que se nos contagiásemos teríamos que facerlo online, sí. Eu xa, de feito, creo que antes da confirmación xa nos puxéramos a facer... A facer online. O que pasa que, bueno, tamén están, ahora mismo, o se faz un pedido, hoxe fixen un, a día 22, o máis cercano que conseguimos en distintos supermercados online foi o 16 de abril. Tedes que utilizar a alguén que vaya presencialmente a facer a compra e vola levar a casa. Nosotros é que fixemos un pedido para o 16, pero que a semana pasada fixemos outro, e hai 2 semanas fixemos outro, que están para chegar. Vale. É unha cousa un pouco rara, pero hai moi en diferido. É como a comunicación interestelar entre o supermercado e nosotros. A ver, se necesitades algo urgente, pois... Sí, no, pero xa está... Pregúntanos aquí, os que estamos en Coruña, sin problema ningún. Sí, de feito, eso xa comentábamos, máis xente xa se ofreceu, pero o que temos na casa, os pedidos que están a chegar, non hai ningún problema. O conto é, se nos cancelasen os pedidos online que temos, entón igual sí que tiñamos problemas, pero non é que a xente non está entregando, así que... Sí. Bueno, pero ainda así xa é bastante heavy ter que pedir a 2 semanas vista. Supoño que a todos se acostumbra fácil, non? Non sei, ou canto se acostumbra isto igual é un buen un buen segue para unha das temas que tiñamos para sacar hoxe. Calé, perdona, que está... O derrama, de decir de... que costumbres podemos estar collendo ahora que despois se queden... Oye, vou facer un anti-segue, pero é que se me acaba de vir á cabeza. Sabes que a expresión esa, bueno, escoitei, familiaricéme con ela durante anos posiblemente, antes de intentar escribir unha vez, e eu mentalmente escribía SGWY, como se estuveses cambiando de tema utilizando un patinete destes motorizados. E resulta que, o sea, escribes SGUE. A verdade é que un momento no que me enterei quedéme bastante sorprendido. Espera, de feito, eu que oíra era que o aparello se chamaba
segue pola expresión. Pero aínda que se chame como expresión non ten por que escribirse igual, pode ser un xogo de palabras inteligente. Claro, eu de feito... Eu da expresión sabía que se escribía así porque o vi en algún subtítulo algunha vez, en algunha serie, pero tamén me sorprendeu un montón. Como se escribe? Que ainda non me deletrea, non é? Ou escríbeno polo chat? O verbo é S-E-G-U-E. Segue, si se lese castellanizado, segue. O sea, literalmente a palabra italiana de sigue. Nin idea. En fin, eso, perdón. Bueno, eu quedárame ao revés. Pensaba que era eso, como que xa era unha palabra inglesa e que lle puxeran o nombre ou o aparello ese. Bueno, en calquer caso. Cerramos paréntesis. Falemos do coronavirus. Contanos, Rama. Tú contabas que te estabas acostumbrando a planificar a compra do súper pues, a 2 semanas vista. O que me preguntaba é que costumbres pode que se adapten a nivel de toda a sociedade e que se manteñan unha vez que se levante o estado de alerta e demais. Por exemplo, cando obtuveron as crisis do SARS en Extremo Oriente, fíxose moi habitual e sigue sendo que cando alguén ten síntomas dunha enfermedade respiratoria se pon unha mascarilla para andar pola calle. É moi habitual ver a orientales con unha mascarilla, pero parecenos raro, ou parecíanos raro aos europeos, aos americanos e demais. E iso agora, pois ao mellor se vai a pasar tamén a cultura universal. Non sabía eu que era desde o SARS, a verdad. Ou desde a gripe aviar, ou desde unha destas. Non é desde antes dos 80. A verdad que asumira que era como que era máis antigo. E que era moi... E de feito, seguro que yo ir a decir a xente que sí, que eran como moi respetuosos os asiáticos, que era para non pasarlle a xente, non? Para contagiarse eles. Sí, é para eso, pero... Eu tamén pensei isto, na casa falei isto, esas cousas, pero non sei, eu non teño moi claro, eu non sei o que se opino máis ou menos o que me parece entenderte a ti. Que costumbres crees que a xente que están para quedarse? Por exemplo, ahora nas farmacias están con metacrilato e están atendendo detrás do mostrador con metacrilato. Eso van a desmontar cando acabes? Ou, por exemplo, no supermercado que puxeron marcas para dicir onde tens que esperar a que quede o hueco siguiente para avanzar na cola, para respetar as distancias de seguridade. O mellor esa distancia extra nas colas, en vez de ir tan apretujados, pois se interioriza e se mantén a nivel sociedade. Tú crees? Eu a verdad que se baixa o risco a casi cero de contagio, que non está claro, pero se dentro de 2 anos o risco é case cero, creo que estas costumbres se volatilizan. Claro, pero pensa canto tempo se pode manter esta situación. Porque estamos falando de eso, que poden ser 15 días ou tal, pero os expertos falan de que un 60-70% da población mundial o vai a coller e que hasta dentro de 18 meses non se consigue inmunidade de grupo e que hasta dentro de 18-24 meses non hai unha vacuna. Entonces, esta situación, aínda que non seña sostenible a largo plazo a nivel económico, a nivel social, realmente sí que o mellor a nivel sanitario se debería de manter. E se mantén moito tempo pode que se interioricen cousas, da que non seña de forma consciente. Mentras estemos nunha situación de confinamento cada un na súa casa, temos todos interiorizado que é unha situación extraordinaria. Si se levanta o confinamento, empezamos a recuperar un pouco outra rutina no cual a xente poida salir a traballar, etcétera, etcétera, pero a cual temos que empezar a incorporarlle aspectos como de estar no supermercado en grandes concentracións de xente intentando separarnos máis de 1,5 metros, por exemplo, etcétera, etcétera. Entonces sí que eses cambios acabarán percolando sendo cambios generalizados ou sendo cambios, o sea, sendo comportamentos propios da sociedade. Pero mentras estemos así, cada un metido na súa casa, como eu teño super interiorizado que é dicir, non salgo absolutamente nada da casa e hasta salir ao balcón me dá un pouco a sensación de decir, a ver, voume manchar. Que creo que dos 3 que estamos falando son o único que sale habitualmente, máis que unha vez á semana, que sigue indo a traballar a unha oficina e sigue tendo cierto contacto con xente, guardando distancias. Entonces, igual é por eso, porque eu estou máis seguindo un nivel de rutina, pero adaptando. Entonces, por eso, realmente sí que penso que isto vai ser unha situación
que a largo plazo pues, se intentará volver á actividade productiva habitual. Porque senón, vamos, isto non é sostible. Eu creo que ahora mismo hai unha sensación de decir o que decíamos antes, é unha situación extraordinaria, ¿no? É unha situación de riesgo e a situación de excepcionalidade está interiorizada. Entonces, aínda que se salga a cuarentena, a sensación vai ser de riesgo. Para min o interesante, de verdad, é que costumbres que collamos mentras haxe a situación de riesgo, non de cuarentena, non de control non de control policial para que non podes ir pola calle, non? Sensación de riesgo, que costumbres desas se van a quedar. Eu a verdad que penso que se volvemos a unha situación donde non sei cando vai ser, pero se volve a unha situación donde o riesgo é ínfimo ou basicamente a xente vai pola calle sin pensar en que pode pillar algo que o mate en 20 días, nese caso creo que a maior parte das costumbres van a volatilizarse e volveremos ao mundo anterior. Sí, eu sospeito que sí. A min... Ainda que teño un par de puntos que me gustaría debatir con vosotros cando termines, non é? Por favor, perdón. No, eu que decía que un pouco que se me ocurre é que se vai que a próxima vez que alguén mencione a palabra epidemia, que vamos a entrar todos en pánico, que vamos a ser super proactivos ou diría eficientes incluso, é dicir, actuar todos moito antes, con moita máis contundencia do que estamos facendo con esta crise. Unha das cousas que anunciou Sánchez agora é que vai crear para cando se acabe isto, a nivel de ter unha previsión para futuros casos, unha reserva nacional de mascarillas, batas, guantes, etc., para que non nos colla sin suministros unha situación de emergencia nun futuro. Eso é algo que, ao mellor, alguén na casa tamén dice, pois vou ter unha mascarilla por si acaso, a nivel personal. Sí, é posible. Sí, iso sí que é verdad que a xente pues, pase igual a ter stock de certas cousas, pero bueno, non sei hasta que punto será útil, porque isto é un pouco cisne negro deses que din, ¿no? Que hasta que o ves non sabías que podía existir, entonces agora preparaste, pero o siguiente que veña igual é outro que tampouco podías. Efectivamente, non hai capacidade de prepararse de todo. Sí, non sei. De todas maneiras, o máis ben o que decía era que a próxima vez que haya un caso sospeitoso e se anule o Mobile World Congress, pois a xente non dirá si isto está facendo as marcas porque por un tema publicitario realmente ten sentido ou non. Ou se a próxima vez que coincida con, supoño, con as manifestacións poñe que seña 1 de setembro, que non ten por que ser 8 de marzo, pois que desconvocarán as manifestacións que van como máis razonable. Non sei hasta que punto para as cousas que fagan os gobernos, eu creo que ao final tamén isto irá un pouco dentro do color político no que tú vayas, no? E de quen este no goberno. Tamén pasa unha cousa, que ao mellor a próxima pandemia será dentro de 100 anos. Naide dos que estamos agora vivindo está aquí para acordarse, ¿no? Que todos temos a gripe española presente estes días, pero nadie se acordaba dela hasta aí 15 días. No, preguntei a miña abuela a ver se recordaba de que alguén lle contase algo, seus pais lle contaran eso, e dixo, non me acordo, ninguén me dixo nada, non? Bueno, de todas maneiras, un par de indo máis a concreción, tiña a ver que opinades vosotros. Unha que me toca a min moi de cerca é o teletraballo. Claramente con isto está teletraballando moita máis xente que antes nin o considerara, empresas que nin consideraran o teletraballo están teletraballando, e a miña pregunta é como vai ser a visión pública do teletraballo? Vai facer que isto é un pico que vai baixar de xente que teletraballe ou credes que vai quedar todo igual e volveremos ao estado anterior? Que é un pico que vai baixar, eso está claro. Me refiro, se vai baixar ao nivel ou vai quedar máis... No, eu creo que hai... Que vai quedar? Hai empresas, bueno, sin mencionar nombres, pero temos algún amigo en común que traballa nunha empresa na cual podía estar teletraballando tranquilamente, porque o que fan é traballo de informático, basicamente, e que en lugar de deixarlles teletraballar, pois tuveron que facer un ERTE e botarlos a todos, que evidentemente tiran proxectos que se van a volar os plazos e demais. A empresa vende moi mal non ter a opción de que no teletraballo que os traballadores podan seguir producindo mentras tanto. Pero a situación tuveron que facela porque non tiñan a infraestructura necesaria para que pudesen teletraballar os traballadores. Entón, eu creo que esa empresa, o primeiro que vai facer, outra cousa é que unha vez que teñan eso, lle den opción a xente normal que poida querer teletraballar por
polas súas circunstancias personales ou algo así, de facelo se non é un caso de emergencia. Claro que eu aí en isto que estás contando, que estou pensando que se non tiñan a infraestructura necesaria para que a xente pudera teletraballar, en parte era, pues, bueno, porque claramente alguén pensaba que tiña máis costes que beneficios implementar iso. Non sei, a mí dá a sensación É de que que creo que a situación laboral é moi difícil trasladar este momento actual no que a economía está prácticamente en suspenso durante unhas semanas ou meses a unha situación de traballo habitual. É verdad que se poden generar infraestructuras que despois aproveiten e sí que creo que o porcentaje de teletraballo en España vai aumentar respecto ao que había antes, que non vai ser un rebote total. Pero, claro, non se pode comparar, porque é o que decía antes, non é? Moitas empresas fan un ERTE antes de teletraballar, pero non porque non teñan infraestructura, que tamén, sino directamente porque non tes pedidos ou non, os teus proxectos non se poden levar a cabo durante esta época porque falta financiación para o teu cliente ou por calquer cousa. Entonces, se non tes pedidos, non tes facturación, se non tes facturación non podes manter a xente e vaste a un ERTE antes que a un teletraballo. Sí, home, eu estou falando un caso concreto que en fin, que tenen a posibilidade de seguir traballando porque, digamos, tenen... É como no teu caso, de feito, tú tes... Temos a xente ahora mismo de puesta en marcha en Estados Unidos, arrancando un proxecto novo estes días. Volvendo ao conto, seguramente, claro, cada un ten o punto de vista seguramente moi deformado polo que ve el, ¿no? Pero o meu traballo, lógicamente, eu opino que se pode facer desde a casa, ¿no? De feito, bueno, fago un 60% do tempo. Precisamente por este asunto, eu, claro, teño, durante estes anos que estuve traballando así, e sobre todo cando o contei, teño visto reaccións da opinión que ten a xente de a pie, como quen di, ¿no? Más que ten que tomar as decisións de implementar a infraestructura ou non. Fora deso, moitas veces a visión do teletraballo que eu teño visto é este quere teletraballar para rascala na casa, para facer o que lle dá a gana, esas cousas. E creo que é unha cousa que está todavía moi metida na mente de moita xente. E bueno, tamén, unha vez máis, temos amigos comuns algunha vez que pediu para teletraballar desde casa e desde un pueblo da provincia da Coruña e poder vivir desa Coruña e ir solo uns días por aló, dixéronche que non. E non era porque tecnológicamente non se puidese, ¿no? Sino que era que culturalmente, organizativamente ou por tema de traballo en equipo ou de presencia ou de control que non era conveniente, ¿no? Esa é a parte onde pregunto se culturalmente sí, posiblemente vai cambiar un pouco, ¿no? Ou, xa vos digo, cando dixen que iba a traballar desde casa dixeron, que cabrón, agora te la vas a poder rascar e claro, cosas. Efectivamente, agora que todo o mundo ten a experiencia de estes X meses o que vai a ser de traballar desde a casa, entenderán mellor que o teletraballo non é estar rascando aí na habitación dormindo a siesta, que é traballar de verdad. Por aí eu creo que sí que haberá un cambio, non sei se tanto como chamarlo un cambio cultural, pero sí que, bueno, cambiará a sensibilidade hacia eso, entendo que sí. Ahora, que eso se vai a traducir realmente en que haya un aumento sustancial ou que se note no teletraballo en España, pues non sei. Non sei. Non sei, non teño datos. A verdade é que non teño datos, Datos non temos datos non temos de nada. Por favor, Eloi. Podríamos ter, De todas formas, eu creo que tampouco vai ser tanto como decides, porque... Non, eu lanzaba a pregunta, pero eu creo que isto culturalmente que vamos volver, o sea, que non vai mellorar moito a opinión pública. Eu creo que a nivel de sociedade vai ser moito máis difícil cambiálo. A ver, sí que vai haber xente que pensaba que o teletraballo era rascala na casa e que vai ver que non, pero por un lado é difícil trasladar esta circunstancia a unha habitual porque realmente, Eloi, a túa carga de traballo baixou ou sigue sendo a mesma? A miña sigue sendo a mesma. Sigue sendo a mesma? Non notaches baixón absolutamente para nada? Non. Sí que é posible que, o sea, o que contamos basicamente que se van a retrasar pedidos. Pero a xente que está utilizando os programas, pues basicamente pues está teletraballando desde a casa e non lle pararon os proxectos como a quen di, ¿no? Claro, é que incluso poderías chegar a ter unha subida da demanda, non tanto de ventas como de
non de máis necesidade de asistencia, etcétera, ou... Sí, podría ser. De feito, o sea, unha das cousas que estamos facendo nosotros é que os cursos que facíamos físicos van a ser online e están totalmente petados. Claro, pues, en cambio, na nosa empresa, a parte estamos unha gran parte traballando nunha obra en concreto que de momento non se parou, o que pasa é que xa se encontraron con problemas de suministro de algún material en obra e tal, se están alargando os plazos e é bastante probable que se acabe parando nos próximos días. A nivel de ingeniería nos ven porque nos dá un pulmón para poder avanzar a ingeniería antes de que nos pillasen en obra, pero no departamento eléctrico, por exemplo, que tiñan proxectos pequenos, son proxectos que directamente dixeron, pues, hasta que non se acabe esta situación non se van a levar a cabo, e son xente que agora está teletraballando, pero que o seu proxecto no que estaba teletraballando ten un mes para facer o traballo dunha semana. Entonces, claro, o mellor experiencia que vai ter esa xente teletraballando sí que é rascala na casa. Eso por un lado. E por outro, hai un cierto porcentaje da capacidade laboral deste país, eu creo que é moi importante, que non ten posibilidade de teletraballar. A gran maioría deste país non traballa nunha oficina. Eso está claro. Eso está claro. Quero dicir, realmente, cando acabe marzo, seguramente o que teñamos é unha cifra de xente que está no paro de forma temporal que se vai ir a 2 ou 3 millóns de personas, máis que haxa 2 ou 3 millóns de personas que estén teletraballando. Sí, eu non... Non sei, outra cousa que pasa que é o caso de Adriana é que, bueno, na súa empresa agora están teletraballando todos e o está constantemente colgado ao teléfono facendo conferencias a 3-4 personas, ao mellor é agora porque foi a primeira semana, pero o que me dice constantemente é que está sendo super ineficientes e que está sendo moi frustrante para eles, porque non son capaces de avanzar, non é que baixase a carga de traballo, pero está baixando a súa eficiencia, están traballando peor. Entonces, a xente, en principio, non vai querer ou non vai deixar a traballadores que o faigan porque está sendo moito máis ineficiente que estando presencial. Claro, é que cando algo se fai dun día para outro e cambias toda a mecánica de traballo dunha empresa, das un giro, normal que baixe a productividade. Nosotros non o fixemos porque sentámonos a analizar o que podría pasar e tamén vimos, oye, mentras a obra non nos pare e nos sigan presionando cos plazos, non podemos parar de vir porque non vamos sacar o ritmo de traballo na casa que podríamos sacar aquí. Claro, é difícil extrapolar de traballos, eu tampouco quero que pareza que eu penso que todos os traballos de oficina se poden teletraballar, non? Eu xa vos digo, falo do meu, vexo a sensación de que, digamos, a expectativa do que se pode facer é menor que eu creo que se pode teletraballar, non? Pero bueno, en cualquier caso, veremos. Bueno, como resumen do meu un pouco, a idea é esa, non? Que son prejuicios, cando dices, oye, pretendo teletraballar, o que son os prejuicios que podía existir antes, eu creo que se van a minimizar, porque todo o mundo terá experiencia ou non todo o mundo, pero moita xente terá experiencia de ter teletraballado nesta situación. Outra cousa é, si pese a que non haya eses prejuicios, pois coa imagen mental que se queda a xente foi un mes no que traballamos moi pouco, no que tuvemos moitos problemas e non nos compensa, que iso tamén pode ser perfectamente razonable, porque evidentemente vai ser un mes no que se traballe moi pouco e haya moitos problemas, porque nos pillou a todos por sorpresa, porque non estábamos preparados, porque todo o mundo se foi para a súa casa á vez, en lugar de, se un traballador da oficina teletraballa e todos os demais traballan dentro da oficina, pois ao final o seu impacto é moito menor. Pero creo que porque a propia economía baixou directamente. Ahora, sí, a maioría dos suministradores están cerrados, a maioría dos autónomos non están cotizando, non teñen facturación, tal. Non é algo que se pode extrapolar, pero estou de acordo co que contabas, non? O que vexa estes días, o teletraballo como é, que se pode abrir un pouco máis a mente. Eu creo, a verdad que creo que non. Creo que cando todo isto se volva á normalidade vai haber o mesmo. O que pode pasar é que se asocie a algo extraordinario, que non se tome como algo que poda levarse a cabo de forma normal. Veremos, xa vos contarei eu, desde o meu púlpito do teletraballo, seguirei vos contando se isto volve á normalidade.
Pero bueno, tiña outro, que non teño claro que haxa ninguna que vai a cambiar, pero unha que me parece interesante que sí podría cambiar polo menos, ou, digamos, aguantar cambiada máis tempo, é a opinión pública general sobre a sanidade pública. Sí, eso estou de acordo. Vai pasar bastante tempo hasta que un gobierno teña que recortar e decida recortar en sanidade. Eu creo que tamén estou, o sea, non sei, como que polo menos nos vamos a pasar 2 ou 3 legislaturas donde vai ser un pouco intocable, ou polo menos se queres tocala vai ter que ser de maneira moi disimulada. Tú non opinas o mismo? Non o sei, realmente. Eu entendo que a imagen vai ser mellor, pero tamén entendo que si esta situación, bueno, iba a decir si esta situación se prolonga, no, esta situación xa de por sí, se terse prolongado, acaba de meterlle un baixón tremendo á economía mundial, e ahora mismo os países están todos, ou todos os gobiernos, buscando paquetes de axuda extraordinarios para facer frente a isto, pero o seguinte que van facer o ano que ven é empezar a facer recortes porque a pequena recuperación que houbo estes 4 últimos 5 anos que imitaban un pouco o optimismo, me parece que se vai ir a freír espárrago. E unha vez que irán recortar, un gobierno onde vai recortar. Pero igual entonces, un gobierno, en vez de recortar, o que fai é intentar aumentar os ingresos. Dicir, bueno, pois amigos, hai que recaudar máis, vamos subir os impuestos. Ou moitas veces, algunha veces se teñen creado impuestos particulares que os ingresos van directamente para a sanidade. Quero dicir, isto, máis que directamente na opinión pública, dá a sensación de que os políticos non van ter moito margen basicamente porque vai quitar votos. Polo menos durante, como os digo, durante un par de legislaturas. Neso sí que teño a sensación de que vai ser máis difícil, incluso para a dereita, que en general, que suele ser máis favorable a sanidade privada, vai ser máis difícil de vender ao electorado. Eu creo que o que vai ser difícil de vender hoxe, o sea, nun futuro, vai ser a sanidade privada. Pero porque os seguros privados veuse que non podían asumir isto. A xente que chegaba con casos de coronavirus os mandaban directamente, oye, vaite para a pública. Entonces, eu creo que a xente dirá, coño, para que estou pagando isto, se ao final, cando vaya a necesitar, me va a mandar para a pública. Pero bueno, ao final, eso tamén se dicía moito antes. Ao final, eu creo que moita xente da privada ten a privada para... O sea, dice moito, non sei, a verdade que por suerte non tuve en casos cerca, pero bueno, eu teño a privada para ter cita do dermatólogo antes ou para estar máis cómoda durante o embarazo, porque me tratan de outra maneira, podo ter máis ecografías máis continuas, ese tipo de cousas, ou estou sola na habitación cando teño que dar a luz, ou a operación de rodilla. Eu sinceramente eso non creo que vai a cambiar moito. O conto é que tocar a outra vai ser complicado. Igual que non penso, por exemplo, que tamén se está falando estes días, que a investigación que vai haber máis diñeiro para a investigación, pois máis de. Vamos, neso non opino. A investigación científica non creo que a investigación I más D... No, eso tampouco creo. Non creo que... No, van seguir igual. Vamos, tería que salir de España a vacuna que salve o mundo para que cambiase a opinión pública. Estaría que salir mañá. Sí. Escoitaba hoxe antes de comer escoitaba un vídeo de Crespo, non sei, de Quantum Fracture, non sei se conocedes. Sí, Quantum Fracture. Falaba eso de decir, esto nos tiene que ver que la investigación pública es muy importante y tenemos suerte de que aquí en no sé qué centro tenemos unos expertos en coronavirus, pero ha sido suerte, ¿no? Si no los tuviésemos, de un día para otro no se consigue un equipo pionero por mucho que pongas dinero, ¿no? Esto hay que cuidarlo a lo largo de los años para luego cuando venga esto. Eu creo que eso vai ser... Eso non creo que vai a cambiar moito, sinceramente. Que igual debería, pero non creo que vai. Sí, e estou totalmente de acordo. Vaise seguir sin valorar como se debe. Aparte, eu creo que o que vai quedar, o mellor, polo que escoito na radio tal, é bueno, os periodistas e demais estánse centrando moito no número de camas de UCI que hai en España en comparación con Alemania, en comparación con Francia e demais. Eu creo que o que pode pasar é que, a partir de agora, seña máis difícil o típico de pechar camas de UCI chegado ao grau e demais historias. Pero tampouco creo que vai a ser un cambio moito máis profundo que a eso. Creo que se chega un momento no que un gobierno decide recortar na sanidade, pois ao mellor se hai manifestacións como as Mareas Blancas que houbera fai anos, pois igual tenen en principio máis eco. Pero chega un momento no que tamén un gobierno que decide que ten que facer eso vai non facer sí ou sí. Eu que creo que vai ser máis impopular. Sí.
durante non sei canto. Seguramente que non o faga nin este goberno nin o sucesor, pero eso, mellor dentro de 8 anos, sí. Sí. No, bueno, vou corregirme. Este goberno vai baixar un montón a inversión en sanidade o ano que ven. Porque este ano os presupuestos van ir 89% para a sanidade. Entonces, os do ano que ven van ser menos. Sí, claro. Os 2021 respecto a 2020 van ser todo... Sí. Bueno, é que este goberno non sei se vai sobrevivir a resaca de isto. Botalle un ano de vida ou dalle 2, pero chega un momento no cual a situación económica vai se poñer moito peor, vamos ter un goberno de izquierdas con unha situación económica mala, e iso xa sabemos que as primeras de cambio vai volver á dereita. No, vai se romper o acordo de goberno e o PSOE vai pactar co PP. A mí sorprenderíame bastante, verdad? A min realmente o que me sorprendeu foi que o goberno se formase con Podemos e non se acabasen ou xa facendo isto do PSOE máis PP en diciembre ou indo a terceiras eleccións. Sorpréndeme máis que se entenda o PSOE con Podemos que se entenda co PP. Non sei, xa cuñadei moito en todos o resto, pero nese caso non me vou animar a cuñadear. Isto é unpopular opinion, totalmente. Sí. Non sei, habría que pensarlo, non teño claro tampouco que... Sí, eu creo que tampouco non penso tanto por aí, pero bueno. Ainda teño outro asunto máis, se queredes... sí, hombre, por favor. Este é máis difícil, creo. Pero vai xusto Noé, esta mañá mandáchenos un artículo que eu non leín, pero só vin o titular. E é sobre... Básicamente a pregunta é si isto vai deixar un pozo de que as democracias occidentales reaccionan peor que outros regímenes políticos. Sí, o artículo que vos enviei é unha entrevista de Pablo Rodríguez Suárez a Timothy Carton Ash, profesor de Estudios Europeos de Oxford, convencido europeísta, e un pouco o resto da entrevista vai máis ben na línea de falar si esta situación generará unha corriente, unha opinión de fondo de que a Unión Europea si non nos sirve para estes casos de extremas emergencias, nos cuales está sendo completamente torpe e lenta, estamos cerrando fronteiras, centralizando todo nos gobiernos individuales de cada estado, si non fará que se amplíe o nacionalismo anti-europeísta que xa hai acabe de consolidarse como unha idea máis popular, non? Pero sí que é certo que o titular inicial fala directamente de que as democracias reaccionan máis tarde que as dictaduras. No libro que leí fai pouquiño de Branko Milanovic, bueno, ten varios temas no último libro, ¿no? Pero un deles basicamente di que, salvo casos moi concretos, basicamente o que queda é capitalismo, pero chámalle de dous tipos. Creo que chama political capitalism, capitalismo político, o que hai en China, Vietnam, Tailandia, en outros países así un pouco de Asia, ¿no? Básicamente con libertad de mercado, pero non libertad de partidos políticos, ese tipo de cousas, ou non sei se Singapur entra por aí tamén. Sí, un Carton Ash chama na entrevista capitalismo autoritario, que supoño que é basicamente a mesma idea. Supoño que será bastante similar. E despois fala de liberal capitalismo. Capitalismo liberal sería un pouco que será o que temos hoxe en día nas democracias occidentais, e tamén fala un pouco de, chamalle diferente, creo que era Social Democratic Capitalism, ou un pouco o que houbo en Europa e Estados Unidos despois da Segunda Guerra Mundial, como algo máis ou non sei, xa non me acordo, por exemplo, se mete os países do norte de Europa neso, ¿no? Pero bueno, basicamente que fala desas tres cousas. E a miña dúda é eses países como China, que claramente teñen menos libertades políticas que os que temos agora, se funcionan mellor ou peor neste tipo de cousas. Sí, o que dice Carton Ash na entrevista, que, bueno, parece máis razonable. Estou non mencionando aquí como se fose que sei a verdade absoluta, pero simplemente porque o enlace que vos pasei é porque o link parece máis razonable. Que dice un pouco que evidentemente a opción de pechar Wuhan da maneira da que fixeron, pues solo sería posible en un sitio como China, pero por outra parte a desinformación inicial para intentar limpiarlle a imagen do partido ou do goberno de cara á opinión pública, pois fixo que se expandise moito máis do que se tería expandido, pois probablemente nunha democracia como a española.
E, por outra parte, outra cousa que dice é que, de momento, a resposta razonable á pandemia do coronavirus era establecer un aislamiento individual, cada un metido na súa casa, etcétera, etcétera, e que eso, evidentemente, tuveron moitas máis facilidades para facelo en China do que tenen en Italia ou en España, pero que, se a partir de aquí cambian as necesidades da situación e a resposta empeza a ser outra, pois que non se sabe como van a reaccionar eles ou se van a reaccionar eles mellor que a nosotros. Falaba de que a gripe española viñera en 3 oleadas, que houbera contagios inicial, recontagio e recontagio, digamos. Entonces, ante a opción de que ahora levanten a cuarentena e haxa un recontagio, pues tampouco está claro que vayan a saber reaccionar eles miro do que vayamos a hacer nosotros. A única ventaxa que... Bueno, perdón, non é. Continúa. No, bueno, eso, que se a pregunta é se a nosa imagen mental das democracias europeas ou do sistema político no que estamos, máis en comparación con China e demais, se vai a cambiar moito de cara ao futuro, eu, sinceramente, casi o sea, o que dice Carlton Ash, volvendo a él, un pouco a idea que iso haberá que ver dentro de X anos con máis perspectiva e saber realmente que se fixo ben e que se fixo mal. Se só nos poñemos a plantearnos a imagen da xente ou a opinión generalizada, eu creo que non vexo que vai cambiar moito. Nosotros somos un país que temos a opinión generalizada de que facemos todo mal e non parece que estemos dando moitos casos para convencernos de que en realidad tampouco facemos tan mal, non? Eu creo que o que queira pensar que os españoles o facemos mal todo e que nos resto dos países, chamalle Alemania, chamalle Corea do Sur, chamalle o que queiras, que o fan moito mellor, pois habemos de seguir pensando igual, ou van de seguir pensando igual. Non sei, bueno, non sei se vosotros que opinades. Sí, eu estou de acordo no que as conclusións só se poden tomar unha vez que isto pase e se colla perspectiva. A única ventaxa que pode ter un goberno máis autoritario é que non ten que molestarse en decretar estados de alerta, nin é que lle é moito máis fácil en general controlar o comportamento da población. Dice, mira, isto vai ser así porque o digo eu, e xa está. E iso, por outra parte, son normalmente sociedades nas que o aparato militar ten moito máis personal e moitos máis medios que nunha democracia e poden mobilizar a moita xente para manter cadenas de transmisión de suministros, de alimentación e sanitarios a unha zona, aínda que nesa zona se paralice a actividade económica. O sea, montar un hospital en 10 días e montar unha cadena de transmisión de, vamos a 3 ou 4 almacenes de supermercados, coller todo o que teñen por aí e leválo para aquela zona para repartilo casa por casa e temos a xente xa para eso. Eso, un goberno autoritario teno moito máis a man, digamos, non ten que tomar decisiones extraordinarias. Populares, sí. Sí, non temos que ir ao Congreso a pedirlles, oye, vamos a ampliar isto ou non, porque agora van ter que ir ao Congreso a facer o paripé. É que, máis que nada, a cuestión é esa. Eu tampouco creo que, sobre todo, a sensación que dá é que España está facendo o que manda o goberno cando manda o goberno. Sí. É dicir, non estamos tendo que pedirlle permiso a Bruselas, as comparecencias no Congreso e as votacións hainas que facer porque as hai que facer, porque hai que firmar os papeles, pero en realidad están pasando todas sin maior problema. É dicir, a nivel de agilidade na resposta, o país está sendo tan ágil como os gobernantes están dicindo que señan. Eu tampouco vexo que o que dices tú da agilidade dun país como a China sexa moito maior da que está tendo España, non? De feito, isto parece un punto interesante, non é a verdad? Eu xa os digo, acabei de ler o libro ese fai como un mes, foi por xaneiro ou algo así. Xa fala deste tema, pero fora do contexto do coronavirus, de nada, non? De un pouco de as diferencias dos sistemas políticos que temos hoxe en día e os distintos un pouco equilibrios de poder e dificultades que poden ter uns ou outros para implementar medidas
moito de respecto ao crecimento económico, outras medidas económicas e tal e cual. É verdad que xa me quedei con ese tema un pouco na mente, ¿no? E a verdad que xa supoño que xa viña pensando de antes tamén que, bueno, todo o mundo pensa que levamos nos últimos, non sei, igual 10 anos ou 15 anos un pouco un crecimiento do autoritarismo en certos partidos políticos en Europa que temos, ¿no? Parece que nos sentíamos en España inmunes a eso, pero digamos que volver á extrema dereita pues parece que é un pouco un señal de que está aumentando o gusto polo autoritarismo de alguma maneira, ¿no? O rechazo ante a deliberación política por consenso ou por acuerdo ou ese tipo de cousas, ¿no? Ou a xente, creo que oímos todos nas rúas de decir de a xente que lle dá rabia que pasásemos que nos levase 2 ou 3 eleccións de formar goberno, ese tipo de cousas, ¿no? Todo eso supoño que ao final vai erosionando de alguma maneira e eu creo que xa viña hacia ahora o que máis xente lle parece atractivo, menos deliberación e máis mano de hierro, como quen di, máis autoritarismo, ¿no? Xa o viña pensando antes seguramente, ¿no? Xa estaba eu paranoico con isto e pensaba que isto iba a ser un pouco todavía que iba a sumar máis, pero na liña do que dis, Noé, a verdade que tamén estou vendo que están sendo bastante ágiles, o sea, ou que non lle temblou tanto a man. Unha cousa é canto tardaron en tomar a decisión, sí, pero que non lle temblou a man para decir a xente para a casa, ¿no? Medidas claramente nunca vistas na nosa vida en términos de autoritarismo, realmente, é dicir, de coerción de libertades. Nese sentido non parece que houbera... Non lles temblou a man, pero é que basicamente agora temos un gobierno autoritario. Claro, eso é. O sea, que desde o estado de alerta, a decisión todo, o sea, os gobiernos autonómicos prácticamente están para decir sí, buena, e simplemente centralizouse absolutamente no gobierno todo tipo de decisiones para resolver a crisis o antes posible. sí. Claro, eu non contaba para nada con isto. Claro, tú necesitas agilidad e agilidad consíguela a base de ser temporalmente autoritario. Eliminar discusiones, sí. É o que hai. Digamos, isto para o punto estricta da xente que quere autoritarismo sempre, de alguma maneira o argumento é dicir, no, vamos facer as cousas ben, democracia, que se despois temos unha crisis mundial, seremos autoritarios temporalmente. Non sei, a verdade que eu son pesimista, pero é un experimento grande no efecto de como vai cambiar esta opinión pública, a verdade. Que máis? Que vos está quitando, é dicir, sin chamarlle watchmaking... bueno, perdona, Eloi, tes algún... No, non tiña máis. É que estou vendo que xa quedan 5 minutos para que se cumplan menos cuarto, entonces por ir pechando. Normalmente a sección chamábase originalmente What's Making You Happy. Como What's Making You Happy era un plagio descarado de outro podcast, intentamos chamarlle What's Bringing You Joy. Nesta edición especial de coronavirus, que che está axudando a aguantar o aislamiento. Por cierto, antes de nada, igual xa me estou saltando de tempo, realmente, bueno, Javier, tú directamente vas a traballar, e tú, Eloi, porque estás enfermo, pero de normal tampouco, por estar na casa non tes máis tempo libre de andar vendo series nin leches. Non, o sea, teño máis tempo libre porque deixei de facer deportes, actividades... Porque estás enfermo e non podes traballar, claro. Non por traballar, estou traballando todos os días, traballei normal. Non pillaches baixa ni nada, porque como tiñas os síntomas e tal... É que non me afectou a miña capacidade de traballar, realmente. Estuve, pois o típico, que o día que estuve un pouco máis de fiebre estuve un par de horas tonto, pero... Sí. Entonces, se teño máis tempo libre é polo de deixar de ir entrenar ou deixar de ir facer outro tipo de deporte / actividades que estaba facendo. Sí. Eu non me cambiou a vida. Eu levo con a situación esta do traballo para a casa, da casa para o traballo e o día de festa ao súper, entre semana levo facendo esa vida desde hai máis dun mes. Tú estás en estado de alerta hasta que acabes o proxecto, non é máis. Hasta que acabemos o proxecto no que estou agora, estamos en estado de alerta permanente. Isto é unha situación de autoritarismo total. Aquí non hai negociación posible. E cando volves á casa no teu estado de doble gobierno autoritario, doble alerta, tes algo que che faiga sonreír levemente, polo menos?
Sí, os vídeos de Schwarzenegger en TikTok, que está... Eu só vi un. Eu ten como 2 ou 3. A súa cuarentena, bueno, cando eres millonario e tes un casoplón é máis fácil levar a cuarentena, pero el notase que o que iba a botar de menos era ter o seu burriño e o seu poni. Entón, dixo, pois vou nos meter na casa. E agora está vivindo co poni e co burro dentro da casa, tenos no salón, talles dando de comer do seu plato mentras el cena, sí, moi entrañable, moi platero e yo, pero O vídeo, a verdad que o que vin, a verdad que foi entrañable. é moi entrañable, sí. Sí, Platero es pequeño, peludo y suave, yo soy todo lo contrario, básicamente. Sí. ¿Es algo? Nada moi interesante, a verdade. Empecé poucas cousas bien, pero empecé a ver A Casa de Papel e acordei de ver Revín Filadelfia, co rollo de non sei, a vistes? No la vi, creo que no la vi. Pero sabes de que vai? Sí. Abogados e SIDA, non? Abogados e SIDA, ese, correcto, sí. Eu non sabía que había abogados, eu non sabía que había SIDA por todas partes. Pois sí, é unha película do ano 93. A min a verdade que parece moi interesante tamén, sobre todo supoño que somos da generación que non veo o máis duro do SIDA, seguramente. Eu a primeira noticia que tuve do SIDA na miña vida foi cando deu positivo Magic Johnson. Eu eso entereime moito máis tarde de... Sí, eu non era... de que eu non era... Eu cando se comentou, eu non era consciente. Sí, pero ou non sabía o que era o SIDA ou non conocía a Magic Johnson ou unha das dúas cousas a vez. Eu non teño recuerdo de... Non temos tempo, pero tú acordaste, Rama, de que estabas facendo cando te enteraches de que Magic Johnson tiña SIDA? Estaba en clase, díxome un compañeiro. Era en primaria, pero non sei que anos tería, poucos. Bueno, pero non temos, lamentablemente pola miña culpa non temos tempo para abrir ese melón, pero bueno, xa gravaremos outro día deso, se non atopamos nada mellor. E ti, Noé, bueno, contanos ti que cando veche vendo, aunque xa creo que máis ou menos xa sei por onde... Eu estou aproveitando para ver películas de Estudio Ghibli, que sabellos moi ben, empezaron a cargar películas, creo que un de febreiro foi a primeira tanda, ou un de marzo a seguinte, e agora a semana que ven, un de abril, vai ser a terceira tanda de películas, entonces está cadrando perfecto no medio da cuarentena, entonces xa levamos 3, van seguir caendo. Cales biches? De momento vimos Mi vecino Totoro, El viaje de Chihiro, e antes vimos a Princesa Mononoke. Chocoume moito, creo que a Rama tamén, cando comentases en Twitter que de Mononoke o que che saliera a dicir que era unha peli, como foi literalmente que nos dixeches? No, del viaje de Chihiro, ¿no? Sí. A mí o que me sorprendeu é que pronunciases Totoro. Eu sempre pronunciei Totoro. Eu tamén. Eu creo que debe de pronunciar Totoro na película. A mí agora eu tamén pronunciei Totoro toda a vida, pero agora acabo de salir a decir Totoro, non sei por qué. Pero non, a mí o que me confundiu non é tú literalmente dixeches vai a película máis confusa a Princesa Mononoke, sí. Non? Perdón, pensei que decías a conversación que tuve con Adriana despois do viaje de Chihiro, que lle preguntei que lle pareceu e díxome que lle recordaba a Ice White Shot de Taxi Driver. A min pero que dicen da Princesa Mononoke que me pareceu unha película confusa, non? Pareceche sorprendente que me parecese confusa? Sí, cando a película anterior que viches foi Chihiro. Que che parece máis confuso. Que me parece moitísimo, pareceme outro nivel de confusión moitísimo máis alto. Pois a mí pareceme que ao final, bueno, si explico, as películas tipo Ice White Shot, como dice Adriana, son películas nas cuales o protagonista ten un objetivo moi claro, o objetivo A, entonces para chegar ao objetivo A ten que cumplir antes con B, e para facer B ten que conseguir antes C, o nudo da película pois é obstáculos que se van ponendo cada un pouco antes do seguinte, hasta que chega un momento no cual a resolución, no cual van todos seguidos, e consigues a chave D para entrar pola porta, entonces falas coa persona C, entonces con eso dache unha palabra B, coa cual che deixan pasar ao sitio A e acabas cumplindo o objetivo final. Sí, videoxogo. Videoxogo, Monkey Island. É unha aventura gráfica, foi o que lle contei antes a Noé. Pois Chihiro hasta certo punto non sei se estou moi de acordo con ela, pero ela o que decía era que a estrutura pois era un pouco de aventura gráfica, de Chihiro quere volver á súa casa, para volver á súa casa ten que convencer a bruxa de que lle deixen volver, etcétera, e ao final a estrutura ven sendo esa. En Mononoke son
3 guerras distintas con 5 faccións distintas, cada un ten as súas motivacións e todas son, bueno, máis ou menos comprensibles e interactúan de maneiras como moi complicadas e ao final o protagonista verdadeiro que está no medio intentando facer equilibrios para que todo acabe salindo ben e a xente se acabe entendendo e todos acaben sendo felices. E a mí un pouco a sensación que me dá é que o guión tamén acaba intentando facer equilibrios para que todos os fíos acaben pechándose dunha maneira adecuada e que ao final desinflas o soufflé, queda un pouco chofe, queda un pouquiño confuso ao final. É un pouco a sensación que me dá. Dame a sensación de que, en comparación con Chihiro, que o guión de A Princesa Mononoke era como moito máis ambicioso, pero moito máis confuso. Xa. Para nada é a miña... O sea, fai tempo que as vin, pero quédame moito máis... Ainda que seña a estrutura facilmente mapeable, se queres. Todo o que pasa é confuso en todo momento para mí en Chihiro. Non sei que me están querendo de contar en ningún momento, nin que é o subyacente de nada, ¿no? Entonces, claramente quédame sensación de estupor, confusión e de non estar entendendo nada en cada momento. Sin embargo, Mononoke recordo totalmente en todo momento de ter unha sensación de a historia que me están contando, entendo pois os que hai xente aquí que ten conflictos, que ten intereses mundanos, despois o tema do bosque aquel ou do medio ambiente que está pasando, a princesa, o protagonista. É verdad que é unha maraña de intereses entre os distintos agentes, pero sí, todos os intereses son accesibles. Menos o protagonista, que a mí o que me resulta máis imprevisible é o protagonista, que se cambia de bando constantemente, que non faigas spoiler. Bueno, hombre, non creo que decir que se cambie de bando constantemente, además constantemente, é que reacciona de maneiras, bueno, non sei, é dicir, pareceme que é moi coherente, ou non acabo de entender en absoluto as súas motivacións e o que ten as decisións que lle fan avanzar a película. Non sei, eu a verdade é que hai moito de tempo que a vin e non a lembro para nada unha película que fora difícil de seguir, nin confusa, nin nada. Pero, bueno, teño bastante olvidada. A miña recomendación de Ghibli xa sabes cal é. Tes que ver Porco Rosso. A película divertidísima, graciosa, nada pretenciosa, non é a época dorada de Ghibli anterior, estaba empezando... Miyazaki, entonces é unha peli moi ben feita, pero non grandilocuente. Entonces a mí gustou moito. A miña favorita das tres que vin é Totoro, precisamente por eso, non é moito máis sencilla, unha historia moito máis tal, e pareceme moi ben feita, gustame moito. Entonces a idea é que a seguinte que vexamos de Ghibli seña Porco Rosso. Así que xa vos contarei. Moi ben. Bueno, rapaces, teño que irme. Xa vos contarei e deixo-vos todo apurado, vale? Veña, falamos despois. Did you miss your deadline to renew your Medicaid coverage? You can still send your completed annual review form to Healthy Connections Medicaid. You may be assigned to another health plan, but you can ask to come back to First Choice within 60 days of renewed Medicaid eligibility. It's your family. It's your choice. First Choice is the right choice. Renew and choose us. Visit selecthealthofsc.com/renew to learn more.